amigas e amigos, son Michiño, a mascota oficial da Federación Galega de Karate e Disciplinas Asociadas. Quero desexarvos un bo Nadal e un feliz ano novo. Aproveitade para descansar estes días porque nos agarda un ano 2026 cheo de competicións, cursos e adestramentos. Deixamos atrás o 2025 e quero felicitar a todos os departamentos que compoñen a nosa federación polo seu excelente traballo. Estou moi orgulloso de ter ao mellor equipo. O meu agradecemento tamén a todos os nosos clubes, técnicos e deportistas. Co voso traballo facedes que esta federación medre un pouco máis cada ano. Moitas grazas pola vosa axuda e colaboración. Viva o Galicín! Quero destacar que completamos todo o noso calendario. Exames, cursos, adestramentos da selección galega, do NADE e do GSQ. Campeonatos galegos e as xornadas da nosa Liga Galega de Karate. Unha competición que cada vez conta con máis participación. Volvemos a coller a celebración de importantes competicións, como as ligas nacionais celebradas en Pontevedra e Ourense ou o Campeonato de España Absoluto de Kempo celebrado en Vigo. Preparádevos, porque o próximo ano teremos moitas máis sorpresas. Para rematar, quero agradecer tamén o traballo das diferentes administracións públicas e patrocinadores que colaboran con nós. O voso apoio fundamental para o crecemento do karate e das súas disciplinas asociadas. Felices festas! E volvemos no 2026 con moito máis karate, kempo, nihon taijutsu e kung fu. Bo Nadal!